que maravilla, por Dios, que comunidade máis bonita teño, que xa estades todos aí. Xa podedes facer vos o directo sin min, sin ter que estar eu para nada aquí. Moi boa tarde, miña querida xentiña de polo mundo adiante. Vou coller a agua porque me colleu o toro e non teño feita a infusión para estar a falar aquí con vos. Estaba a outros choios, estaba a fazer outras cousas. A ver, que me anda por aquí, Dios mío, mira, se vou a facer unha info de salvia, que non sei porque hai aquí unha folla de erva luísa. Bueno, pois tamén vai dar para dentro. Que tal, ojo? A ver, que me anda por aquí? Déxame mirar. Bueno, Nieves Álvarez desde Vigo, que me recordou hoxe, dime ala, Nusca, poñerás un recordatorio de que temos o directo. Casi se me olvidou hasta a mí. Vou ter que dar as gracias a Nieves porque me recordou hasta ela a min. O sea, temos unha secretaria buenísima, que está a todo, Dios mío, que a ver, non é que non creo que se me olvidara, penso eu, pero bueno, que tampouco non estaba eu moi segura de que me fose a acordar. Ai, Dios mío. Bueno, a ver, quen máis? Nieves Álvarez, moitísimas gracias polo recordatorio, porque non penso que non me acordaba que tiña uso directo, ainda que o tiña anotado, pero para min é un día inusual, eu que non sei que facedes aquí 50 personas e 19 me gustas, así que dando tamén ao me gusta. A ver, hola Nieves Álvarez, que tal? Hola Pilar, como está el tiempo? Hola a todos, desde Mos, preto de Vigo, Yolanda, o sea, que os da parte de Vigo son os que máis madrujan. Hola Nieves, estou a botar o jengibre tamén aquí a infusión, para ter mañán ben a garganta. Sabedes que o jengibre é bo para a garganta, para si tes así algunha leve infección, si tes irritación, sobre todo por haber tosido ou por haber falado moito, que é o meu caso. O jengibre, pois, é bo para botarlle a infusión ou para comerlo así, tamén, pero pica. E se non estás acostumbrado, é un sabor que que rico é este jengibre, Dios mío, está casi ten líquido. Casi podía exprimilo como unha naranxa. Ten un montón de líquido. Ainda que xa está corrido, ten bastante líquido. Está moi bo. A ver, vamos alá. Xa temos a infusión preparada. Espero que o personal se acorde de que hoxe hai directo. Eu avisín, porque me dixo Nieves, poñerás un aviso de que tal. Eu, pois, fixenlle caso á secretaria, pois iso está aí, eu que sei. Puxen agora que se acorda a xente ou non, pois eu non sei. Boa, xa chegou Carliña. Vamos a dicir unha cousa, Carliña está feita unha profesora dos seus compañeiros de clase, que o outro día foi á clase, xunto ca axuda da súa mamá, claro. Bueno, é sin claro, porque ela non lle facía falta ninguén, porque me mandaron así un pequeno vídeo de estar ali a explicarlle aos seus compañeiros de clase, levou os cacharriños para levar unhas plantiñas para explicarlle que as plantas tiñan que tomar calcio, que lle había que botar compost, que había que tal. Está feita unha profesora, o sea, vai a ser unha profesional como a copa dun pino, así que biquiño para a primeira afillada que temos hoxe aquí. Anda horta do directo por casualidade, porque vimos que era hoxe. Eso foi gracias a Nieves Álvarez de Vigo, que me dixo, avisa que hoxe temos directo. Hola, que tal, Pilar, que tal? Voy a adelantar cosas para a cena mientras esperamos. Tes unha cena complicada logo, hoxe. Bueno, claro, é viernes. Eu é que sabedes que pasa, mañán vou dar unha charla, non sei se algunha das que estades aquí ides a vir mañán á charla que vou a ter en Santiago. Mañán dou unha charla en Santiago, un mini cursillo, por si chamo charla, pero bueno, que é como un curso de saberes de hortelar en o Forno Garden.
eu ali había que ir con, o sea, había que preinscribirse e están as plazas cubertas. E domingo vou a Balja, e aínda queda algunha plaza, as últimas creo tamén, pero en Balja tamén queda algunha plaza, por si queredes vernos. Son as 2 ás 10:30 da mañá, non vos quita de despois ir tomar o vermú, nin de comer con non sei que, nin con nada. Así a primeiriña hora sacámoslo de encima e depois cada un que faga o que poda. Aínda que tamén vos direi, e ás 10:30, normalmente as miñas charlas son de 1h30, 1 hora para falar eu e media hora para deixarlle falar tamén á xente, escoitale e así, pero nunca dura 1h30. Eu non sei porque misterio duran sempre moito máis de 1h30. Entón non sei se algunha das que estades aquí ides a vir mañá ou pasado mañá, gustaríame sabelo. Buena tarde, unha experta na horta, a nosa Carliña. Poucos dedos faltan para tanta xente. 70 personas, 31, sempre estades á mitad, non pode ser, dardelle ao like. E outra cousa que vou recordar é que hoxe celébrase, hoxe é o Día Mundial da Felicidade, Día Mundial da Felicidade. Fixen un vídeo, por si non o vistedes, que seguro que non. Faltanme 1200 seguidores, para chegar a 100.000, tanto en Instagram como en Facebook. Están por aí aparejos os dous, se non digo aquí nada porque o canal de YouTube é moito máis difícil de que a xente se suscriba, porque, non sei, porque lle dá máis pereza, que non entendo como non teño tamén 90.000 seguidores en YouTube. Non entendo. Sabedes que pasa? Que os vídeos pódense ver igualmente, eu non os teño privados, teño os públicos. Entón, hai moita xente das que estades aquí que estades vendo igual os vídeos, pero tendes que ir mirar onde hai o cuadradiño de suscribirme, si pon suscribirme ou pon suscrito. Si pon suscrito, se está suscrito. E si pon suscribirme, non está suscrito. Para min é importante, vos non vos van a cobrar nada nin nada. En ningún canal, pero para min é importante. Metemos por aquí a Xavier tamén, hola, que tal, Xavier, que tal por Santiago? Moi boa tarde, xa con ganas de vervos a toda a miña xentiña dali da Rocha. Temos que poñer un día para o café, non sei cando, porque estou aquí, nin fins de semana teño. Non ves que non podo nin facer o directo os domingos, pero teño ganiña de vervos. Unha colombiana en Galicia mandache unha aperta e non sei se escribín ben. Escribíchelo genial, o sea, para min escribíchelo perfecto. Non serei eu nunca a que lle corrija a ninguén unha falta de ortografía. Pero nunca, vamos. Eu non. Así que está perfecto. Bueno, aparte de que está perfecto, se unha aperta é unha aperta. Mándache unha colombiana en Galicia, mándache unha aperta. Está perfectamente escrito, sí. Gracias. Igualmente. Boas tardes, Nusca. Eu non vivo sin verte. Quero conocerte. Vamos a ver, María Souto. E mañán non porque xa están as plazas cobertas, pero vente domingo a Balja. E depois xa quedas ali en Padrón na Pascua, que xa están coa pre-Pascua. Xa hai cousas que ver, xa quedas ali na Pascua a tomar o vermú, a comer o pulpo e o churrasco. Hola, este fin de semana vou para Galicia. Celia Mant. E lá de onde eres, lá? Ou onde estás? Porque así deixas-nos a medias, así non sabemos de onde ves, ou si é que estás solo en Lugo, ou en León, ou así, é que solo nós queremos saber. Si ves para Galicia, de onde ves? Canto tempo levas fora? O sea, nos o chisme gústanos. Escuchichear gústanos a todo o mundo. Hola, buenas tardes, Nusca, e buenas tardes a todas e a todos os seguidores. Moi boa tarde, Adela Lago, que tal? Moi boa tarde tamén. Ven á estrada e vou. Pero mira que vou ir casa por casa, a dar unha charla casa por casa. É así? Se me preparas o café, un bizcocho sin gluten e xa está tamén. Yo ya le di aí like, eu fun a verte a Combarro,
Hola, Yolanda, que tal? En Combarro foi unha cousa, o sea, ali organizou unha tienda agraria dali, da zona de Combarro, eu non me esperaba tantísima xente, o sea, había máis de 70 persoas, porque había 70 sillas postas e tuveron que traer sillas así a maiores para ir poñendo por donde podía. Así que estou moi agradecida, e portouse moi ben todo o mundo, porque falar para 70 persoas, a ver, falar para 20 ou para 30, pois ben. Falar para 40 ou para 50 empezas a facer un pouco máis costoso, unha para poder chegar ca voz a todo o mundo, non? Porque cando hai máis xente hai como máis murmullo, non? Ti estás dando unha charla, ao principio faise o silencio sepulcral e todo o mundo respecta, todo o mundo, sabes? Entón quedas ti mimás. As primeiras palabras teñen que ser acertadísimas, porque está todo o mundo escoitando, non teñen máis que facer. Pero depois a xente dispersase, pero que este é normal nun cerebro humano. A xente dispersase, ou mira así, ou acordalle non sei que pregunta allá do lado, ou saca o teléfono, ou que é normal, que unha charla non podes estar aí todo o que dure a charla, e máis as miñas, co que falo eu, non podes estar atenta a tal. Entón, a partir de 50 persoas empezas a facer como un pouquiño máis difícil. Pois ali éramos 70 e pico de persoas e din a charla perfectamente, sin micro, sin altavoz, sin nada, proyectando ben a voz, a xente respetaba ben. Cando vía que falaba moito que se me alborotaba o jaliñeiro, tamén paraba un pouco. Eu suelo facelo, porque eu por riba de todo o mundo non podo falar. A xente ten que escoitarme, eu teño moito afán de protagonismo. E se non me escoitan nin os da fila de adiante, paro un pouquiño, deixo que a xente fale, bebo, ou así, é unha estrategia, ou fago que bebo. Esa, sigo tirando millas. Moi ben, moi ben. Entón, eso. Boas tardes, dinos Pili Cupeiro. Moi boa tarde, Nusca, acabo de vir de traballar, me avisó el teléfono. Yo te sigo en todas las redes sociales. Dende Barcelona. ¡Ah, que guai! Pili Cupeiro, joder, pois moitísimas gracias. Mais falas en gallego, se ti eres de aquí. O sea, bueno, en gallego e en castellano. Buenas tardes, Nusca, acabo de vir de traballar. Bueno, mesclei un pouquiño. Eu penso que algo, a xente que me quere escoitar, que me quere entender, digamos. Eu penso que a xente algo voulle pegando algo do gallego. Porque neste caso, Pili, dame que acabo de vir de traballar, non puxo de venir de trabajar, o sea, venir, só hai unha palabra en gallego. Só hai unha palabra en gallego, así que penso que foi como unha especie de contagio de empatía conmigo inconsciente, cousa que me gusta, me agrada e me alegra, Pili, así que un bicazo. Se ves acerca da estrada, sí que vou a ir, pero como vos dixen, eu que sei, as charlas que teño programadas, algunhas son privadas, outras son para asociacións e só é aberto a socios, outro é para asociacións e primeiro cubren as plazas e depois, se lle queda sitio, abren a público, entón eu pois non as adianto. Entón, pois ireivos dicindo. E dinos Xavier, que el xa empezou cos semilleiros, mima. Teño unha dúda coas fabas dos 7 anos. Cando fago semilleiro? E a que distancia as planto? Mira, eu tamén teño semilleiros. Védelos ali? Bueno, pois están fracasando porque tería que plantalos as plantas individualmente, saen masitiñas individuales para que tuvera máis espacio, a raíz tivese como máis sitio. É un sitio moi pequeno, un semilleiro é para semillar, e cando a planta alcanza este tamaño habería que cambiar de sitio. Eu normalmente xa levaría para a terra, pero que está a chover, está nublado seguido, non sube a temperatura da terra, é unha merda, entón os meus semilleiros están un pouco como medio fracasando. Non me importa que temos plantóns en sitios, o que me preocupa son plantas que sei que non vou encontrar en agrarias, entón teñoas como aí un pouquiño máis vigiladas, pero bueno, as outras podo volver a semillalas, que non hai problema, cando veña o caloriño. Alguén sabe cando vai vir o caloriño? Porque non sei cantas veces dixeron, bueno, sí, no telediario, do telediario non me fío.
Quero dicir, se alguén ten información fiable de cando vai a empezar a vir o tempo, esa quero-a. Porque os da televisión engañáronse tantas veces que dixeron que agora sí, agora ya viene a primavera. E só lo ven no Corte Inglés, porque o tempo non chegou aínda. Moito me gusta, mire, moito me gusta botarlle o gengibre así ás infusións, e cando bebo deixo que me veñan os cachiños estes, e como xa están como blandos, amoexidos, teñen unha textura, non sei, e máis xa lle pasou a mitad do picante ese que ten o gengibre, xa lle pasou o líquido, entón é moi agradable de comer. Espera, que non vexo. Entonces, claro, dino Xavier, cando planta as fabas dos 7 anos? É moi cedo aínda. En outras circunstancias de outros anos, diríache que xa as puxeras na terra. Que lle pasa á faba? Á faba, a calquera tipo de nentella, de xudía, que teñan vaina logo, non? Dame igual que sean de comer ca parte de fora que sean pastonar. Son un tipo de cultivos que necesitan un caloriño máis estable de temperatura. Non queren que faga frío, porque, aínda que o plantes agora, non estás adiantando o cultivo. Para nada, estálo como atrasando. Porque é unha semente que germina rapidísimo. Tipo, calquera tipo de fava, nentella, xudía ou así. En humedad, que non lle fai falta nin estrutura. Pola en unha servilleta mollada, nunha bolsiña de plástico pechada ou incluso na nevera, e vai a germinar, vai a botar o germen relativamente rapidísimo. Que pasa? Que cando empece a salir a planta, o cotiledón bota moi pouquiño sendo un cotiledón e de repente se empeza a botar as follas. Se esas follas non collen temperatura estable superior a, non sei, a das 8 grados, non digo máis, pero das 8 ou 20 grados, non lle vale nada ter 3 ou 4 días de bo tempo e despois 2 días de mal tempo ou nublado como hoxe, que hasta parecía que facía frío, e van a menos, queimanse as follas, non van ben cando fai calor, nada máis. Entonces, as fabas dos 7 anos é un tipo de nentella que o que se lle come, bueno, a ver, podese comer tamén a vaina cando é moi tierna, pero normalmente comese de dentro para facer, pois, fabadas, para facer, pois, guisos con legumbre, fabada. Eu sei que hai moita xente que non quere que lle chame fabada a eso, pero eu chamolle como me dá gana, como se chamou toda a vida aquí. A fabada é un guiso de nentellas. É listo. Un guiso, quero dicir, bueno, a ver, enténdase por guiso que non leva nin rustrido nin nada. Leva algo de carne, leva chourizo, todo como estofado, e despois botes nentellas, pouquinho a pouco ca agua, pois, eso, fabada. Pero en outras circunstancias se che diría que xa as terías que ter plantadas, pero agora non sei cando vai a vir o bo tempo, Xavier, entón, millor é que esperes a que gaba unha semana de bo tempo, de bo tempo estable, non digo que faga un sol maravilloso, pero sí que non chova un día, e outro día nublado, outro día canta o sol, outro día nublado, outro día canta... Así non, un pouquiño máis de estabilidade, porque senón van chair a menos. E cando estea estable, polas en terra, non fai falta que sea moita terra, separas ben, non é como outras sementes que as podes plantar máis xuntiñas. Date conta que esa nentella ten este tamaño. Se ten este tamaño, necesita dar arredor mínimo o doble do seu tamaño, para germinar solo, mira o que che digo. E despois a pregunta de Xavier tamén, a que distancia as planta despois, cando as trasplante, non? Bueno, podes facer o trasplante cando teñas xa 2 follas permanentes, non? Perdón. Mira, as nentellas vanche a botar primeiro, e máis botan ao mesmo tempo a raíz e máis os cotiledóns. Ti plantas a faba, máis ou menos así deste tamaño. Plántala. Tan pronto como empece a ter humedad, vai a empezar a hinchar o que é o da dentro. Ao hinchar o da dentro, reactívase o germen que suele estar aquí no medio. Todas as nentellas están como abertas en 2 partes, como os cacahuetes, como os garbanzos, como
eso, que se abren como en dous lados. Entón, o germen empeza como a medrar por aquí por dentro, por aquí por dentro, por aquí por dentro. E fai como que está así pegado e empeza a separar así as dúas partes, non? Entón, empeza a salir o brote por aquí, ao mesmo tempo que empeza a enraizar tamén para baixo, por aquí. É moi importante que estea sana a nentella, se queres unha planta boa e sana, é moi porque todo isto, o que é a carne da fava, o que nós comemos a carne da fava, é o que lle vai a servir de alimento á plantiña, mentres non teña raíces suficientes para alimentar as follas. O sea que isto vai a ser o alimento tanto das raíces como do germen. Seguinte paso, as raíces siguen medrando, sobre todo destas nentellas que fan eso así, e empeza a salir para arriba. Pode salir doblada e sacar todo isto para fora, pode sacar todo isto para fora e tela aquí pegada. Isto é, o que é a nentella, pode a sacar para fora. Imaginémonos que este é a terra. E aquí só lle quedan as raíces, ou pode sacar directamente os cotiledóns. Quedanlle as raíces abaixo, e saca, deixa aquí a fava, como a media descomposta, estes dous cachos que vos digo que abren, e pode sacar xa directamente os dous cotiledóns, que son dúas folliñas que simplemente eran pois a matriz da planta, digamos que é o que vai a proteger as primeiras follas. E despois daqui empezan a salir xa as primeiras follas, non? Que xa son follas como a picudas. Cando ten estas dúas primeiras follas, mimá, despois non lle costa nada, xa bota como moi rápido. E cando ten xa as dúas primeiras follas grandiñas, esta fava é bastante grande e pode ter as follas primeiras, as primeiras, do tamaño dunha palma dunha man, ben. Cando teña as dúas primeiras follas, as podes trasplantar. Canto as tes que separar? É unha planta que, cando sea grande, vai a abarcar moito. Faille falta, polo menos, medio metro de distancia entre planta e planta. Que pasa? Que eu prefiro que poñas cada 25 centímetros unha e que despois, se ves que xa son demasiado grandes, que arranques unha das do medio, que as rarees, si queres. Porque, a ver, tens que ter unha boa estrutura, Bueno, xa te teño comentado, non? Que tens que ter unha boa estrutura porque é unha planta que colle moito peso. Pero chegaríalle de medio metro, 40 centímetros, 50, porque é unha planta que depois vai a facer moita folla abaixo, pero mellor entre 20 e 25 centímetros unha plantiña. E despois, se queres, porrarelas un pouco. Ola, desde o oeste de Portugal, dinos Alexandra Sobral. Ola, que tal? Moi boa tarde. Para a semana cambia a hora, vai a cambiar o directo tamén? No, mira, de momento vamos a seguir ás 7. Por qué? Porque aínda non empeza a facer sol como para estar a outras cousas, ir á playa. Non, cambiaremos cando... Non sei, cando faga xa máis caloriño e cando sea aínda moi de día e ás 7 da tarde aínda sea demasiado de día, depois cambiámola para as 8 ou para as 9, ou, bueno, como vos veña ben a vos e máis a min, claro. Yo tamén te vi en Combarro, soy de Vigo, si vienes por los alrededores vuelvo. Vale, Celia, pois terémolo en conta. Hola Beatriz, hola María Elvira... Preparo café dulce. A ver, eu conduzo, pero teño unha discapacidade do 75 e non... bueno, vale. Perdonada, pero, bueno, a min o café dulce non. O sea, o café para min ten que ser amargo. Eu non lle boto azúcar a nada, nin ás infusións, nin ao café con leite, nin... Gústame percibir o sabor das cousas. Si que min o café non me lle botes azúcar. Falando das favas dos 7 anos, eu planteinas o ano pasado. Despois morreron, claro, e este ano volven a nacer no mesmo sitio, Nusca. Sí, claro. A ver, por eso se chaman as favas dos 7 anos. É un tipo de fava moi rústica, é un tipo de fava que chamanlle dos 7 anos.
hai quen lle chama dos 4 anos, hai quen lle chama a fava dos 5 anos, e hai quen lle di dos 7 anos. E eu, para redondear e meter todo eso no mismo paquete, direivos que é un tipo de fava que mentras non lle sea moi desfavorable o inverno, rebrota toda a vida, porque é un tipo de fava que, a pesar de que o que se come a fava ten un tubérculo abaixo e fai unha especie de como de boniato, xa non che digo de unha zanahoria deformada. Teño encontrado cada raíz por cambiala seu de sitio, non? Da horta. He encontrado cada raíz así, toda enraizada, deformada. É claro que morre, cando lle chegou o frío, morre. A min podeme aguantar hasta noviembre ou así, ou diciembre, se o tempo non ven moi frío, aguántame ben hasta diciembre, pero despois morre, desaparece totalmente, e cando lle empeza a vir o calor, e o calor supera os 20 grados, e a terriña está quentiña, empeza a rebrotar. De onde? Do tubérculo da baixo, da raíz. Por iso digo que hai quen lle chama dos 4 anos, 5 anos, dá igual, podeche durar só un ano, porque se donde a tes é un sitio que está encharcado, que se apelmasa moito ou que pasou un inverno tremendo e que tuvo moita agua, ese tubérculo que está como invernando, está repousando, non ten maneira de facer a fotosíntesis, de liberarse de excesos de agua, non ten as raíces activas, está dormindo, é como un oso, está a hibernar e dorme. Entón, que fai? Mantense viva cos nutrientes que tenen dentro do tubérculo, pero se a metes en agua, esta pasa todo o inverno encharcada, non soporta tanta humedad, e como o tubérculo dormido, pudre, e se pudre non che nace para o ano. Pero se o sitio é perfecto, se intentas sempre, todos os anos, agora nesta temporada, levantar un pouquiño o sitio, quitarlle as ervas que estuveron todo o inverno campando ás súas anchas, que iso é maravilloso, pois sacas as ervas máis cativas, máis competidoras de espacio, e botas un pouco de compost, de humus madurado, ou de humus de lombriz, ou ti fertiliza a terra, que estea fértil, e cando empece tamén a planta a ser moi alta, que empece a botar, por exemplo, xa moita flor, porque é unha planta fermosísima, que bota moitísima flor, pois tens que volver a aplicarlle un pouquiño máis de fertilización, manter húmedo, acolchadiño, para que estean as raíces ben. Bueno, isto. Como é o nome das lentellas dos 7 anos? Para comprarlle a Carla, que anda tola con ela, o ser de colores. Home, Carliña, compréndoche perfectamente. Mira, Petiares a miña afillada preferida, a ti douche a seu, o que pasa que non sei onde nos vamos a ver. Pero se calquera, mamá de Carla é Carla, e calquera día que veñades, non sei, cerca de onde eu dei unha charla, ainda que non veñades á charla, quero dicir, se vindes mellor tamén, pero se non vindes, e vos acercades por ali cerca, ou conocedes a alguén que veña á charla, dille a Nusca que lle deu recado pa Carla, me pides así as lentellas, pois non todos os da charla queren lentellas, e eu teño un cupo determinado de dar lentellas, porque non me dedico a fabricar lentellas para vender ou para tal. As que procuro todos os anos, de verdade, jardar, non sei, pero ao mellor jardo 4 kilos ben, para regalar, Estou vos dicindo a todos que estades aquí, bueno, ten que haber moita xente aquí que teña as lentellas dos 7 anos, porque eu todos os anos regalo moitísimas. Pois hai anos que non teño tempo nin gana e doullas, por exemplo, a unha tienda, bueno, que vos falo moito dela, porque a que máis vou, a unha tienda de plantas daqui da Bisbarra, que se chama Sementeira de Carballosa. Entón, María, amablemente, que a compra que lle vai a facer, pois regálalle un puñadiño das miñas lentellas. Eu tamén lle regalo, claro. E despois, bueno, cando vou dar algunha charla ou así, si teño tamén regalo, pero teño un número finito delas, só gardo unhas poucas, porque dan traballo, deixalas secar, estonalas, telouralas, congelalas, sacalas, reactivalas, quero dicir, pero Carliña teño que dar eu. De todos os xeitos,
si queredes mirar por ela, porque agora ao mellor hasta casi encontrades ao mellor en algún sitio destes de venta de internet, xa sabedes todos cales son os sitios, pois chámase Runner, o sea, R-U-N-N-E-R, Runner, todo xunto, Scarlett, o sea, S-C-A-R-L-E-T, Runner, Scarlett Bean, B-E-E-N, Runner Scarlett Bean, chamas así, ou Xudía Escarlata, pero por Xudía Escarlata é máis difícil que a poidades encontrar. Digo vos o nombre en inglés porque posiblemente quen a teña á venta teñalle ese nombre que é un pouquiño como máis universal, que é chamarlle Xudía Escarlata, porque se poñedes Xudía Escarlata igual vos aparecen outro tipo de xudías que son violetas, pero non é a Runner Scarlett Bean. Listo. Para Carliña teño un puñado. Se vindes por Ribeira, dóbolas eu. Nusca, eres a miña maestra de gallego e non o sabes, biquiños. Esta é a muller de Barcelona que me escribeu antes que Carolina eres de Barcelona. Pero se agora escribistes nun gallego perfecto. Agora iso é un gallego perfecto, o sea, a ti se che teñen que convalidar o F1 ou o F2 de gallego, polo menos. Yolanda, dime que explico súper. Buenas, ahora viene lo más duro, preparar la tierra. ¿Sabes o que me preocupa de todo esto a min? Rodríguez, que eu, mi madre, traballo todos os meses do ano na horta, pero todos, non hai un mes do ano que non traballe na horta. Entonces, como noviembre, diciembre, xaneiro, febreiro e marzo fixeron tan malo e houve tantísimos días de chuvia que non se pudo ir a traballar á horta, que todo o traballo que tiña que ter feito na horta en eses meses teño acumulado. O único que non acumulín foi o de cortar erva, porque como non fixo días de sol, a erva tampouco non medrou moito. É verdad que agora en unha semana teño a erva así para cortar, e a máquina a arreglar. A ver se me dan esta semana, porque ni máis ni menos, claro, levaba tanto tempo parada, mea culpa, deixinlle a gasolina en dentro ca mezcla feita, e claro, pois queixóuseme, e tuve na que levar a facer unha ITV. Entón, o único que non teño como acumulado é o de cortar a erva, pero o resto dos traballos están todos para facer. Limpar, vaciar as composteiras, preparar a terra, compostar, fertilizar, plantar cousas que quedaron atrás sin plantar, os sementeiros aquí anclados. Iso é o que me dá a mí máis medo, porque aparte de todas as charlas que teño, ni máis ni menos agora en abril, claro, que hai charlas que empecen a coller en outubro, en noviembre, en diciembre, e agora, claro, todo o mundo quería en marzo e en abril, teño un montón de choio, e o da horta todo acumulado. Vou ter que contratar xente ao xornal. Estou segura que moita xente daqui viríades por unha tortilliña ou así, xa traballar un fin de semana, non? Sí, estou segura que sí. Hola, boas tardes a todos. Que sorpresa, Bego, que non sabía que tiñamos o directo, que tal? Me parece a min que teño... non, Scarlett Runner Bean. Pensei que era con dúas S, vean, vale. Muchísimas gracias, Xavier. Así é como se chama, xusto. Ves, Begoña ven gratis. Esther viña por aprender, pero tamén viña gratis. Hola, Nusca, gracias por tus vídeos, me enseñas muchísimo, eres un cielo, Vicos, mi madre, non sabedes o que me agrada tanto?
poder axudar estas cousas que, non sei, para min naceron comigo de cuna, non? Porque non é que sean innatas, home, ninguén nace aprendido, pero desde pequena, entonces, para min axudarlle así a xente a cultivar, Dios, me sinto super ben. Así que encantada. Hai quen se olvida de darlle ao like, é verdad, mira, Nieves sempre está pendente, é verdad, Nieves, moitísimas gracias. Son de 112 personas e 80 likes. Prométovos sempre que o like non costa cartos. E a min cóstame, o sea, o que repercute no meu canal é moi importante para que vaya ben, para que vaya mellor. Mira, hola Nuska, quería preguntarte, ¿dónde consigo las semillas de los girasoles? Osito de peluche. Este domingo voy a la feria de Padrón, allí las puedo conseguir. Mira, pois non estou moi segura. Isto é como a todo, a forza de que todos e todas os pidades non lle vai a quedar outro, porque non é unha cousa extraordinaria do outro mundo, quero dicir, non é tan raro, non é unha cousa mimada rara, non sei, aquí hai, a ver, non é como outro girasol, pero que hai moitísima xente que o ten na horta de fai moito tempo, hai que o ten desde fai moitísimos anos. Entonces, se hai demanda, vai a haber produto. Se nadie pide os girasoles osito de peluche ou oso de peluche, é normal que nas tiendas agrarias non se arriesguen a pedilo porque pensarán, sementes hai miles de millóns, vivimos nun mundo globalizado totalmente e que podemos ter ao alcance dun clic casi calquera cousa. Entonces, non poden traer de todo porque hai infinidade. Teñen que traer o que sepan que máis ou menos van a vender. Iso é moi comprensible. Pero se a xente o pide e se hai demanda hai oferta, o sea, vos pedidio. E se vas este fin de semana, mira, Ana, que che dixo, vai á feira de Padrón. Sabes a onde che vou a mandar? A mirar. Vas a ir a mirar, apunta, na de Eladio, Almacenes Eladio. Está xusto debaixo dos soportales que hai así de toda a vida, enfrente do mercadillo da roupa, que está, o sea, enfrente do río. Está o río, mercadillo, a carretera, os soportales. Bueno, pois neses soportales está Almacenes Eladio. Ten como se foran dúas tiendas. Unha é como, ti vas a ver o escaparate e vas a ver que ten como tarteiras, platos, botas, cousas así, e un pouco máis adiante ten unha que é solo de plantas. Podes entrar en calquera das dúas, porque a que é solo de plantas é verdad que solo teñen o plantón, non sei, pero hai como máis apuro ali, a xente quer comprar a duxe de lechugas para plantar e quer ir de contar, non sei, parece que hai como máis, vou beber, hai como máis presa. Pero na tienda do lado, que tamén é Almacenes Eladio, o sea, é do mismo, hai como moitísima variedade. Ti ainda que non ves esa planta, ou non ves esas sementes ali, oso de peluche, pídellas ao señor que está ali ou á persona que está ali, que hai ademais xente sempre por ali andando para axudarlle ás persoas que estades ali comprando, non? Son, non sei, son moi amables ca xente que anda por ali pola tienda. Veñen, axudan, explícanche, páranse contigo se non sabes como, cando cultivalo ou que botarlle, non sei que, non sei que. Son xente que é unha maravilla chegar ali porque axúdanche. Entonces, se non o teñen, díxome Nuska, e máis díxo así xa, díxome Nuska que pediras as sementes do girasol oso de peluche para che mandar aquí á xente. E María da Sementeira de Carballosa que tamén. E se hai algunha tienda máis que o teña, se tendes unha tienda agraria de calquera sitio e o tendes, decidio agora aquí, agora mismo nos comentarios, decide, teño unha tienda agraria en tal sitio, calle tal, e teño esa semente. E así axudámonos. Isto é unha comunidade de axuda mutua. E así, pois, axudámonos a que con nosa xente a túa tienda e ti a vender esas sementes.
E de paso que van comprar sementes, oso de peluche, seguro que compran algo máis. Hola, Nuska, gracias por tus vídeos. Eu iba a aprender. Hola, se me pasou. Ai, que se le pasou? Que Mar López acaba de chegar. Bueno, pero se xa lle dou ao like, xa entón, xa genial. Hola, Nuska, soy el marido de Adela Lago. Acaba de suscribirme, así que ya tienes un seguidor más. Y también soy gallego. Saludos a toda la peña. Bueno, pois toda la peña, damos ya bienvenida a Luis Cupeiro. Encantada de ter un suscritor máis, moitísimas gracias. Pois sí que funciona isto de pedir que vos suscribades, porque en Instagram tiña 98.100 e despois do vídeo, dali a un pouco, tiña 98.200, que son os mesmos que teño agora, 98.200. Bueno, a ver se apunta alguén máis. Dedos... Facete caso a Pilar, que faltan, bueno, só faltan 10 ou 11 dedos, tampouco non é tanto, está moi ben. Eu compreinas por internet, en Amazon. Boas tardes, eu xa lle din ao like, na de Eladio seguro que teñen. E se non teñen, de verdad, que me levome con ele, temos falado así de que eu mando xente ali e tal, díxome Nuska que encargues estas sementes, que che ten que mandar aquí a xente, se non as tes. Non creo que teña moito problema en encargalas e telas, ademais, en uns días, para a semana ou así. Hola, Nuska, si no siembro patatas donde estaban las nabizas, ¿qué es bueno plantar aí? Si non queres plantar patatas donde tiñas as rabisas, que podes plantar aí? Calquera cousa, o sea, que calquera cousa. O importante é que as rabisas van a axudar, a ver, como casi hai moitas plantas que axudan a sanar a terra, a combatir lixeiramente, nun ataque fúngico ou que teñas a terra enferma de todo, atoxigada e moribunda, non o vas a solucionar plantándolle os grelos. Pero calquera cousa que plantes despois dos grelos vai estar ben. Importante que tritures ca máquina ou que freses e tes ou un motocultor destes de trutos duro. O importante é que toda a materia orgánica que compoñía a planta, a estrutura toda da planta do grelo, das rabisas, quede na terra, quede aí. E se pode quedar un pouquiño enterrada, pois mellor que é mellor. Unha vez que a trituras ou lle pasas un matraquillo ou un aradiño ou así, non volve a nacer, non teñas pena porque che quedan os cachos á vista, non paxan, non van a volver a brotar, e se che enganchan un pouquiño, arráncase fácil. Se non, hai que cavar á mesa, como facemos a miña nai, o seu triturín aquela, toda a parte aérea, triturina, e a parte de abaixo, soterrámola cavando á mesa. Abres rego, abres a mesa, enterras do revés, abres rego, tapas aquí, abres mesa, enterras do revés. É moi importante que a materia orgánica quede no sitio no que é. Só tes que retirar, pois se naceron algún tipo de erva tipo grama ou así, sí que tes que retirala de raíz a poder ser, porque senón hai plantas como a grama, por exemplo, non é ben vida no terreno de cultivo. É boa, por exemplo, para hai quen a planta como os céspes, non? Bueno, é un tipo de grama, pero é unha grama que vai como arando, pega o chan por todo e fai como moita estrutura para céspes non, o sea, para a cobertura verde. Está ben, a mí non me gusta, xa vos lo direi tamén que odio a grama, non me gusta, nin ornamental, nin a que nace silvestre, non me gusta, teño os meus motivos, pero quero dicir con isto que o que tens que quitar do terreno de cultivo é ese tipo de ervas que che poden entorpecer o nacemento, crecemento, desenvolvemento do cultivo que queres comer. Entón, que nos pode plantar esta muller? É que, claro, non sei que sueles plantar, pero é un bo terreno para plantar agora, por exemplo, pimentos, tomates, berenjenas, alcachofas, remolacha, acelgas, lechuga, repolo. Si plantas, ollo, mira, si vas a plantar coles,
que agora chamase cale, hai tipos de coles que lle chaman cale e hai quen lle chama cale a todo tipo de coles. Son confusións que veñen de moi atrás e non vale a pena nin intentar corregir ás persoas que lle chaman así. Coles ou cales, dame igual. Entón, se vas a plantar cales onde hubo plantadas grelos, terías que botarlle un pouco de abono rico en nitrógeno, o sea, calquera tipo de caca de animal, como a medio descompoñer, que xa estea fermentada, iso sí, pero a medio descompoñer vale ben, que teña, por exemplo, 1 mes ou 2 meses nunha meda, entonces que fermentara ben para que estea libre de patógenos e iso telo que enterrar. Ben profundo, tens que facer un borrego. Por que? Porque o grelo botou na terra, bueno, dependendo do tipo de grelo. Hai nos que veñen moi cedo e hai nos que son pois de máis larga duración, pero ven de botar ao mellor 3 ou 4 meses na terra. Non é que coma moito, pero se vas a plantar coles, date conta que as coles poden botar casi 1 ano e sin casi no mesmo sitio, porque lle leva moito tempo desarrollar e porque hai moitísimos tipos de cales que tardan moito en germinar, en botar o grelo para botar flor. E mentres non boten flor, sempre está crecendo, botando follas, e ti podes arrancar follas para comer ou para lle dar aos animales, e sempre está como crecendo. Podes ter un coleiro pois de 1,5 metros, 2 metros, e hai tipos de coleiros que non grelan nunca, entón podes ter coleiros pois de 5, 6, 7, 8 metros, sin problema. Entón, esa terra ten que estar pois máis abonada, rica en nitrógeno. Por qué? Porque o desarrollo de unha planta, o sea, a duplicación celular, para que medren as follas, por exemplo, dunha lechuga, dun repolo, dunha col, dun coleiro, de unha cale, necesita máis nitrógeno que, por exemplo, fósforo e potasio. E calcio tamén necesita. Entón, pois, eso. Calquera desas plantas. Hola por primeira vez en directo. He aprendido mucho gracias a ti. É de Madrid. Enténdeme ben en gallego, o sea, estou encantada de que Rosy me fale en castellano porque é o dela, pero que me entenda ben en gallego. Soy de Madrid, pero tengo un terreno en Salamanca. León, Zamora, Salamanca. Así que todavía me queda para poder sembrar. Porque, claro, aínda non chegou o tempo á boa. Hai lugares nos que hai que esperar pois hasta maio, pero non pasa nada, o sea, é cando a terra estea quente e haxa unha temperatura estable, pois é cando lle vai ir ben á planta. Se hai que esperar, nada máis. Hola, Nusca, dame algún remedio para o bicho da patata que está almacenada, O bicho só levaba a patata, pois, ou se non tesme que explicar que tipo de bicho lle entra a patata estando almacenada. Estando almacenada, esa patata se traía o bicho da horta, fijo, vamos, pero fijo. E o que tes que tratar é o terreno, é cambiar as patacas de sitio, é facer rotación, polo menos en 2 ou 3 anos non plantar ali patatas. E se non eres capaz de controlar o bicho, vas a ter que botarlle un encalado de cal viva ou queimar, porque o bicho está na terra. Hubo un problema moi grande fai uns anos, non fai moitos anos, que incluso as autoridades sanitarias competentes, que non sei cales son, prohibiron plantar patatas en moitísimos sitios de Galicia. Estuvo prohibido durante uns cuantos anos, porque foi un problemón, hasta que, máis ou menos, non subsanaron o problema, non desapareceu o problema, deixouse de falar del, porque xa non é un problema que ataña ao 90% do cultivo, como era o caso cando tuveron que frenar a expansión, como lle pasou tamén aos cítricos, non? Que hubo un problema tan grande ca mosca esta portuguesa que hubo que deixar estaba prohibido vender, o sea, comercializar cítricos. Pero eu non sei que tipo de bicho me dis. Se me dis ese, pois o que mellor che vai a vir é rotar os cultivos, porque privas ao bicho, á plaga,
a ese insecto, a ese gusano, prívalo do seu alimento principal, que é a patata. Pois non plantes patacas aí, nin boniatos, nin ningún outro tipo de tubérculo, vamos. Pois planta xudías, planta lentellas, lechugas. Pero non lle plantes comida, porque senón o estado larvario está aí latente, cando teñan caloriño e empece a vir o tempo e teñan comida, van a seguir alimentándose. O sea, que estou casi segurísima, sin saber de que me falas, que eu moitas veces teño que falar por adivinación. Vou comprar unha bola de cristal, e cando me fagades así preguntas destas, saco a bola de cristal e poño así a bailar os meus dotes inspiratorios asertijos e intento adivinar de que me falades. Tus vídeos son meus favoritos. Cristina, supoño que estás suscrita ao canal, telo que comprobar, porque os meus vídeos podelos ver igualmente, faltaría máis. Pero tens que estar suscrita, ten que poñer suscrita, non suscribirme, porque se pon suscribirme é que estás sin suscribir. Que quede claro, E depois vas a Instagram e suscríbeste tamén. Suscríbeste. E en Facebook non é suscribirse, pero é seguir esta página. E seguidesme en todos os lados. Aprendo de huerta. Ollo, que Cristina é un 3 en 1. Os vídeos son os seus favoritos. Aprende da horta e aprende gallego. E acábanse de convertir nos seus hobbies favoritos. Mirar os meus vídeos, aprender gallego e aprender cousas de horta. E a ver, se este verán pode facer unha visita, os podo hacer unha visita e me arranco a falar un pouquiño de galego. Bueno, xa arrancaste a falar, quero dicir, se puseste un pouquiño de galego, eso xa é gallego, puro e duro, así que xa arrancastes, xa destes o primeiro paso. Cristina Pérez, creo. Así que nada, encantada, moi benvida a esta comunidade. Xa temos unha neofalante máis. Hola, xa estou. Isa Iglesias acaba de chegar. Pois moi benvida, dalle ao like, por se acaso, non se te olvide. Esa grama por aquí chamase escalracho. Onde é por aquí? A ver, a min, mira, encántame, de verdade, porque me gusta. Temos un idioma tan rico en palabras, en ditos, en refráns, que cando me dicides unha cousa así, porque eu non escoitara escalracho, e parece unha palabra bonitísima, de feito vou na apuntar. Escalracho. Que sona ben? Pero gústame moito saber onde é aquí, porque a non ser Nieves, que Nieves sempre pon Nieves desde Vigo, calquera cousa que escriba pon Nieves desde Vigo, entón xa me queda a forza, aínda que me poña Ola Nusca, que fea está sos Nieves desde Vigo, entón xa me queda que Nieves é de Vigo. Bueno, que podes que non sea de Vigo, é que poña así porque tal, pero quedoume porque o repite. Entón, a forza de repetir, Alexandra, cando poñades, aquí chámase escalracho, estaría genial que puxeras aquí na zona de, aínda que non queres poñer o sitio onde eres ou onde estás, pois generaliza un pouco máis, sabes? En vez de dicir en Rianxo, pois di na provincia da Coruña, dixe escalracho. Xa nos valería tamén, porque me gústame saber de onde son as palabras. Por que non te gusta la grama? Non nos dejes así. Porque, mira, sabes que pasa? A grama, bueno, os que a teñades, os que a plantedes como verde, para facer como verde, non sei como chamarlle, céspes, pero en vez de céspes grama, porque é moito máis dura, porque é máis resistente, porque podes andar por riba dela, porque non se estropea, porque non tal, non saberedes que a grama os 2 primeiros anos ou así, bueno, aínda tal, podes ver algo de terra, vas vendo a grama, vai
gramando, a verdade, que vai como correndo, esparcíndose, non, no terreno e tal, é moi fácil de pegar, podes quitar daqui un cacho e poñelo naquela calva que che quedou ali e pega enseguida, quero dicir, dáse genial, podes andar por riba dela incluso co trator que non pasa nada. Pero que é o malo? Que a partir do segundo ano ou así, fai semejante colcha de manto verde que andas por ela, bueno, andas como se fora unha nube. Cal é o problema? O problema é que despois os roedores, as toupeiras, os topos, por debaixo desa grama, están genial, tan de maravilla, tan como a Dios, non hai quen os moleste, están no seu territorio, poden facer as galerías que queiran, o que lle dé a gana. E ti nas vas a ver, non vas a saber que están aí, porque ruído non fan, non ves os montículos de terra, porque non chegan a sacar para arriba a terra, van facendo galerías, e ti non te enteras. Cando te das conta? Cando é tardísimo. Por que non me gusta a min? Porque teño andado por riba de grama con moito tempo, xa moi ben coidadiña, dá gusto vela e tal, e metes o pé en un chisme deses, o manto de erva dache como unha falsa perspectiva de que hai unha consistencia que vai aguantar co teu corpo e doblas o pé. É que xa me ten pasado tantas veces que me cago hasta na grama, porque ti non ves o furado que hai debaixo. É unha galería dunha toupeira, pois non a notas, pero cando levan e viven como a Dios, galerías por todo, pois críame unha falsa perspectiva e non me gusta, doblo os pés, non me parece segura, vou insegurísima por riba da grama, por iso non me gusta. Bueno, aparte de que cando xa a toupeira xa fixo tantas galerías que xa empezas a doblar os pés por riba dela, e cando empeza a secar a grama, e prepárate, porque despois cando está seca, porque non ten terra debaixo, porque quedou cas raíces colgadas, despois, claro, tes un cacho grande sin grama que depois para arrancar eso chegan as raíces ao outro lado do mundo, ou sea, ao sistema oriental chino, chegan alá, atravesan o mundo, o núcleo da Terra. Bueno, nusca e tropa, os dejo, porque la tropa se me subleva los nietos. Os sigo despois en diferido. Veña, boas noites a todos. Pois un bisquiño para os netos e para as notas. Para os netos e para as netas. A bola de cristal é o traxe de bruxa. Traxe de bruxa teño, Nieves? A bola ainda non, pero calquera día que me acorde así nunha tienda destas de souvenirs, destas así pequeniñas, igual a compro para facer así un día un vídeo así de chiste. En Portugal! O sea, escalracho, que chulo, en Portugal! Pois ten que haber sitios de Galicia que tamén se chame escalracho, ou unha cousa moi parecida, a grama ou ao gramón. Pois moi ben. Gracias, Alexandra. Eu estou suscrita dende que te atopei, por casualidade, fai só uns meses. Yo me quedo aquí. O sea, o teu nombre lo dice todo, o sea, yo me quedo aquí porque noutras redes xa non, porque non as uso. Bueno, se non as usas non pasa nada. Suelo poñer casi sempre o mismo contido nas redes. Pero, por exemplo, os directos, o 99% dos directos fagos aquí no canal de YouTube. Ás veces tamén fago algún en Facebook, pero, bueno, que non é o mismo directo. Este directo quédase só aquí no canal de YouTube. Os vídeos grandes estes que son de, xa sabedes, 15, 20, 30, 40 minutos, só son exclusivamente para aquí, para o canal, porque é como mellor suben, quedan con mellor calidad, é o mellor sitio. Despois, Reels, non sempre poño os mesmos Reels aquí que en Facebook ou que en Instagram, porque dependendo da xente a que están dirixidos ou así, pois ou os poño en un sitio ou os poño en outro. Non son os mesmos contenidos, aínda que moitos se repiten, poño o mesmo contenido aquí, aquí, aquí e ali. Hai contenidos que non poño, por exemplo, en TikTok ou en Insta, ou que só poño en Facebook. Entón, pois eso.
Me encanta el sonido gallego. Gracias. E di Yolanda. E Yolanda non vive aquí, en esta casa, aínda que esta casa foi donde nasceu. Esta casa estuvo solita, triste e llorosa durante moitos anos e collina eu para volvela a adecuar, para vivir nela. E miña nai non me quere vir para aquí, eu que digo, mami, tes que vir para xunto a min, e dime, cando sea vella, cando sea maior. Agora ainda non, porque está ben. Entonces Lolo non vive aquí comigo. Vivo en Vigo, pero nasín na Franqueira, Ayuntamiento de Cañiza. Menos mal que dixestes que era a Cañiza, porque Franqueira non escoitín nunca na miña vida. O sea, que é na Cañiza. Gracias por explicarlo. A la China, claro que chega a China. El año pasado en los girasoles tuve chinche o zapatero, así que creo que se llaman. ¿Qué puedo echar si este año vuelve a pasar? Gracias. Ves, en este caso, Rosy, tería que sacar a miña bola de cristal e intentar adivinar si era chinche o zapatero. A ver, é que eu chinche e zapateiro non lle chamo a mesma cousa. Eu, para min, un zapateiro é unha especie de cucaracha plana, rectangular, verde, color verde erva, cando é adulta. Cando é chiquitina, parece unha mariquita, unha xoaniña. Bueno, parece porque ten ese coloriño así entre rojo, negro, con beiradiñas verdes e ten puntiños blancos. Digo que se parece, pero, bueno, a ver, no tamaño, nos puntos é así, pero tampouco non é unha cousa que se parece moito. Depois vai como evolucionando. E iso é o que lle chama o zapateiro. E a chinche, é que chinche hai, é como se fora unha especie de cucaracha. E hai nas castañas, hai nas anaranjadas, hai nas como a media violeta, que non son escarabajos, é outra cousa. Entón, pois, non sei, pero, bueno, controlalo sempre, porque nos girasoles é fácil, o sea, un girasol, por grande que sea, ten, que, 10 follas, pois dalle un repaso un día. A mellor maneira de matar os zapateiros, que lle chamo eu, é facendo así, ves? Enriba da folla, listo. Cheira mal, cando esmagas cheira mal. Non deixes nunca de facer vídeos. Que guai. Cristina non contaba hoxe co directo, porque domingo líome, non podería, entón, bueno, cambiámoslo para o viernes, esta semana solo, depois seguimos os domingos, Eu non quixera, Begoña, de verdade, deixar de facer vídeos porque, non sei, porque me gusta. Agora, aquí en YouTube empeza a ser algo rentable, porque a vos salemos gratis, pero non sabedes que cando queredes ver un vídeo poñemos un anuncio que non é saltable, outro anuncio que podedes darlle a saltar ou miralo. Se o mirades, favoréceme, porque quen me paga a min, pois 1 céntimos por cada segundo de propaganda que mirades, son os que poñen aí a propaganda. É como os programas da televisión, que, a ver, terán patrocinadores tochos, pero quen lle paga, quen mantén unha cadena de televisión, son os anunciantes, pois o do detergente, o do refresco, que tes que chupar as propagandas esas. Pois aquí no canal de YouTube é igual, o sea, é moi parecido. A min, pois eso, empeza a ser un pouco rentable, estaría genial que fora ben, que seguira indo así de ben. Así que, ahora veis, acabo de entrar en casa e de terminar de podar as hortensias. Este año tengo todo moi atrasado, pois igual que todos. Ignacia, igual que todo o mundo, porque temos todo atrasado. Entre podar e sacar e, bueno, ver en diferido e se puedo hipear, que agora non sale. Gracias, Ignacia. Esa é unha nova técnica para axudares tamén. Hipear é unha nova acción que se pode facer nos vídeos, que vos clicades,
podedes clicar o mesmo vídeo 3 veces ou clicar varios vídeos nesa semana. Tendes 3 oportunidades de hipear nesa semana. Para vos é como darlle a un like, incluso podes darlle ao like e máis a hipear, o sea, as dúas cousas. O que fai é como fai entrar o vídeo como en un bucle para enseñarlle a máis xente, e que chegue a máis xente, é como unha maneira de axudarme a min tamén cos vídeos, por si non o sabíades. E unha cousa importante que me está preguntando Mar López é, el próximo directo cando es? Viernes, sábado, domingo, es que ya non sabemos, porque claro, cada día me lo pones un día diferente. Eu espero que me entendades, porque tendo traballo, eu teño que vivir como a todas vós, poño que todo o mundo traballa, e traballa a cambio de cartos, o sea, necesitámolos para vivir. Entonces, claro, a mí se me salen traballos os domingos, teño que ou cambiar o directo ou non facelo ese domingo, pero teño que ir a traballar. Entón, se me salen traballos, pois fago quedades sin directo, ou cambiámoslo por outro día, se podo, e se vos podedes. Entón, cando é o próximo? O domingo, libre de mal, o domingo. Non vou coller nada para domingo, o sea, domingo que ven, démonos, ás 7 da tarde, aquí, como sempre. Nusca, cando ves por Lugo? Cristina, no mes de abril vou a ir a Lugo a dar un curso grande, ademais de días, vou botar en Lugo 4 días. Así que hai que estar atenta. Nusca, os tomates amarillos que tes ti, tenos María da Sementeira de Carballosa, porque este ano collínlle ali as plantas de tomates, de pimentos, bueno, de casi todo o que plantei de plantón. Pois non o sei, porque mira, é como dicir, os tomates rojos que tes ti, teñenos... Mira, hai tantísima variedade diferente de tomates que casi é imposible, e ademais poden como cruzarse e facer como unha nova clase variada de tomate. Entón, o meu chámase amarillo melocotón. Eu sei que hai moito tipo de tomate amarillo, porque os teño visto, que non son o meu, non son como o que teño eu. Ai, onde vas? Tapiato, coño. Caíame o chisme. Oxi. Pois eso, que non é o mesmo tipo de tomate. O meu é redondo, moi grande, e, salvo deformacións por mala polinización, están todas as sementes solo no primer centímetro de arriba, en unhas pequenas cavernas, e un tomate así de grande pode ter solo, pois, 10, 12, 15, 20 sementes, todo máis. O resto do tomate é carne, totalmente sin cavernas, nada, e por eso se chama melocotón, porque é talmente como un caqui. Cando abres un caqui, bueno, pois este tomate é así. Sabe a tomate, porque eu teño feito en mermelada e sabe a mermelada de tomate, só lle cambia o color e queda como amarillo anaranjado, e non sei se o terá. Eu sei que se chama amarillo melocotón, pero hai tantas variedades, e cada ano hai máis. Eu cada ano descubro variedades novas de tomates. Entonces, pois, non che sei. Bueno, miña querida xentiña, que xa van alá 8 minutos por encima, pero bueno, mando-vos un biquiño, seguiremos preguntas sobre a esparragueira, córtanse todos os espárragos que dá ou hai que deixar algún para que vai a rama. Non tens que deixar ningún, o espárrago non ten que respirar. O espárrago hai que plantar ben plantada a jarra, ben estendida, a uns 10 centímetros ou así da superficie. Espárrago que ves, espárrago que podes colleitar. A ver, a non ser que foran unhas jarras así de pequeniñas, que eu o primeiro ano ou o segundo ano deixaría que foran de madre, pero se eran unhas jarras grandes así, de máis de unha cuarta, cos peliños que tan gordos ou máis gordos que un espagueti cosido, esa planta ten supervivencia bastante, como para non necesitar respirar polas ramas. E xa nos imos polas ramas. Veña, querida xentiña, deixo-vos que tendes que ir a facer de cenar. Eu seguía, pero eu xa sei que vos queredes vos ir, como redes que gana de irvos para ir a outros sitios.
Así que veña, mañán, as persoas que estades anotadas, que non sei quenes son, no Forno Garden, vémonos en Santiago, e pasado mañán vémonos en Valga, no Forno Garden tamén, pero en Balfa, Ponte Xesús, cerca de Padrón. E o Ladín. Veña, piquiños, abrazos, hasta a semana que ven. Vémonos por aquí. Chao, chao.